Moi boas, míster, unha nova semana, volvemos a xogar o novo municipal, un gran encontro este sábado que vai haber versus Racing Villalbés, un dos equipos top da categoría, pero antes de nada vamos repasar un pouco o encontro contra o de Barbadás, un 0-4, un resultado moi abultado. Que análisis sacas positivos e negativos dese encontro? Boas tardes, pois bastante positivo. Eu creo que fixemos unha primeira parte seria, moi boa. Tivemos 3-4 ocasións de gol moi claras, unha de Pedrosa, outra un robo de Vidal, logramos meter a balón parado e eles apenas nos xeneraron un perigo. É certo que no descanso, nada máis saír, temos unha de Padín tamén bastante clara, e despois eles pasan un tramo de 10-15 minutos que, bueno, te someten, que é normal nese campo, que é moi pequeno, moito centro lateral, moita faltas de medio campo que xa te meten en área, e tiveron 2-3 ocasións de gol para empatarnos, non aproveitaron, e aí unha vez que metimos o 0-2, pois despois, bueno, adueñámonos do partido e fixemos, bueno, eu creo que en líneas xenerais, pois, moi bo partido. Xa falando un pouco do encontro esta semana, un encontro moi bonito, versus un equipo tamén moi bo, e eu creo que é un encontro para disfrutar, sobre todo desde a grada. Que análisis sacas así a maneira global deste encontro? Pois un partido, un clásico da terceira galega, un equipo que ten moitísima experiencia, xogadores que levan moitísimos anos no clube, hai 6, 7, 8, eu creo que 7, 8 xogadores que levan ali pois 8, 10 anos, xa xogaron en segunda ref, xa saben o que é ascender de terceira. O ano pasado un momento de temporada que estiveron moi ben, que estiveron a punto de poñer en apretos ao de Ourense. Bueno, é un rival moi forte, con moitísima experiencia, que vai vir aquí con gañas de perderon outro día na casa, pois van intentar seguir estando arriba e vai ser un partido moi bonito. Encontro sábado, non é normal xogar un sábado nestas categorías, normalmente é un encontro domingo, pero é un sábado moi especial porque é un día festivo, un día onde se pode reunir moita xente. Que lle dixo a xente para que veña a ver o encontro? Pois que veña a animarnos, que vai ser un moi bo partido de terceira división, que é un día festivo, eu creo que é un día un pouco especial para todo o mundo, hai seguramente moitas comidas nas casas, un día de celebración, de nenos, de o Halloween que ahora cada vez está máis de moda, pois que veñan ao campo, que aquí vai facer, seguramente fai mal tempo, pois que veñan abrigados e que veñan a disfrutar, intentaremos facer un novo partido. Xa como última pregunta, a enfermería, disponse xa de todos os xogadores? Temos a dúbida de primeiro de Ian, que está aí con un tema de isquio e, bueno, non sabemos se arriscar, se non arriscar, estamos con dúbidas, é certo que despois Ángel e Landeira cada vez xa teñen máis minutos, Landeira eu creo que xa está ao 100%, e Ángel, bueno, a ver se seguimos que vaya collendo minutos e que vaya collendo ritmo. Moitas gracias. A ti.